Os 27 concelleiros do Partido Popular da comarca de Tabeirós, Terra de Montes, elixiron a mediodía de onte por unanimidade o alcalde da Estrada, José López Campos, como representante da zona no seno da Diputación de Pontevedra. Deste xeito, o rexidor estradense convertirase no 9º diputado provincial da democracia no partido xudicial que engloba os municipios da Estrada, Forcarei e Cerdedo. A 1 da tarde, os 11 concelleiros estradenses do Partido Popular, os 6 de Forcarei e os 10 de Cerdedo, persoáronse no xulgado de primeira instancia de instrucción número 2, sede da Xunta Electoral de Zona, para proceder á elección. Despois de entrar na sala, os nomes de cada un destes edís léronse en voz alta. Seguidamente, pideuse aos edís que presentasen as propostas para o nombramento de diputado, surxindo o nome de José Carlos López Campos como candidatura única. Os concelleiros descartaron o ofrecemento dos integrantes da Xunta de pasar lista para que cada un tuvese ocasión de ratificar a designación, facendo constar de maneira abreviada o seu unánime consenso na elección do novo mandatario estradense para representar a comarca no organismo provincial. Os alcaldes populares da Estrada, Forcarei e Cerdedo sentáronse xuntos na primeira fila da sala. A elección do diputado provincial conlevou a designación de suplentes para ocupar este posto, se fose preciso, en sustitución de López Campos. O primeiro suplente será o alcalde de Forcarei, David Raposeiras, o segundo o primeiro edil de Cerdedo, José Balseiros, e o terceiro será o concelleiro estradense e secretario do Partido Popular na Estrada, Juan Constenla. Tras ratificarse a designación de diputado, presentáronse os avais e solicitouse a rúbrica de López, Raposeiras, Balseiros e Constenla, facendo posteriormente o mesmo todos os edís emplazados nesta votación. O alcalde estradense tomou relevo deste cargo ao xefe do Executivo de Cerdedo. O actual mandatario de Forcarei tamén foi diputado provincial, nesta ocasión durante a legislatura 1999-2003. Estabas buscando un café así, tranquilo, acolledor, doce. Agora xa ten na Estrada o lugar onde atoparte. Café Mimela, o sabor dun café doce e moderno.